Bueno, pois, unha vez finalizada a reunión da Asociación de Produtores, acórdase que vamos a falar cos sindicatos para que se unan a nós, tamén ca asociación que hai representativa da comarca de Limia, que é a Degal, e o que se acorda, pois en principio, é facer unha manifestación, concentración en Xinzo, donde tamén pediremos o apoio dos comerciantes e da xente de a pé, e despois solicitaremos tamén unha tractorada a Ourense, bueno, pois, co fin de paliar esta situación que estamos vivindo, ca subida de insumos, ca subida de luz, ca subida de gasoil, ca subida dos abonos, bueno, pois está costando cada vez máis producir e ser competitivos, co cual, bueno, pois creo que hai que tomar medidas rápidas e urxentes, porque se hai un ano e medio éramos un sector fundamental cando estábamos pechados e chegábamos a ser héroes, pois queremos seguir nesa dinámica e seguir pois alimentando a xente, que é o noso cometido.